Despois de 8 anos, a fronte da patronal noiesa, Francisco Pérez decidiu deixar o seu cargo. Fixo na última Asamblea Xeral da entidade, celebrado esta semana, na que se procedeu á elección dun novo presidente. Acaba unha etapa na miña vida moi importante, necesitaría moitísimo tempo para agradecer a todo o mundo que traballou comigo estes últimos 8 anos, e entonces vou facer un agradecemento así xeral. E, bueno, aparte disso, hai na revista unha carta de despedida miña onde podo ser un pouco máis detallado nos agradecementos e na despedida. Moitísimas gracias a todos e seguro que nos vemos próximamente en algún outro proxecto. Francisco Pérez seguirá como vocal na xunta directiva da asociación, cuxa nova responsable será Yanira Somoza. A nova presidenta de Noia Histórica xa viña desempeñando o cargo de secretaria. A súa foi a única candidatura presentada a estes comicios e saíu elexida por unanimidade.